peor podemos ter máis éxito ou menos éxito. Pero ao final, ainda que teñamos que contratar a un profesional, etc., é un tema de costo, porque falaba das cerrajerías, que se me vea, se eu quero unha cerrajería e quero figurar antes que o que está ahora, teño que pagar, non? É un tema de... Sí, a ver, a publicidade de Google Ads, hai sectores, mira, por exemplo, o meu sector, o sector do hosting. En España o clic pagase a 13 euros pico, o sea, un cliente con que che faga clic no anuncio, 13 euros. En Estados Unidos, 65. Hai temáticas que peleadas, normalmente son temáticas que, mira, temáticas de seguros, temáticas de lei, ese tipo de temáticas que son de que o cliente busca eso e comprar, unha intención de compra clara, paganse un animalado. Como busca unha cerrajería porque quedo fora da casa normalmente, entonces busca directo, sabes? Entonces, o que te quero decir, é unha intención de compra de xa.